Ondas bravas en Nazaré, paxaros que pían en portugués, vi unos libres o alén do mar, cando te collín da mar. Hoxe a sociedade galega vai dar outra lección de dignidade ao goberno galego e vai no facer a sociedade galega porque sabe que a lingua é vital para a nosa existencia como pobo, que sin lingua, como diría Manuel María, seríamos uns ninguén. Frente á emerxencia lingüística, a sociedade galega está disposta a actuar. O que compre tamén é que o goberno galego este disposto a actuar e a facer algo para combater esta emerxencia lingüística. O goberno galego, se quere reaccionar e se quere tomar medidas, sabe moi ben o que ten que facer. Hoxe, a Rúa de Santiago e a Praza do Obradoiro será un clamor multitudinario a favor da lingua galega. O que fai falta é que o goberno galego reaccione e reaccione cumprindo estes acordos. Imaxe para a historia, o galego, a lingua que nos dá vida. Lingua vital xa! É un día de luz. A ver, a xente nova que sabes por aquí diante, bueno, os de diante non, un poquinho máis para atrás. A xente nova non podedes sabelo, porque non o vivistes. Pero os que xa temos uns anos, os que vimos un poquinho puriles, como din na Coruña, estivemos hai 22 anos na manifestación de Nunca Máis. Aquel día foi un día de xenreira, de dor, de chuvia. Agora volvemos a estar aquí enchendo Obradoiro nun día de compromiso, de loita e de luz pola lingua galega. E recibindo o futuro coa palabra grande de Rosalía, da alborada de Rosalía. Vaite noite, vai fuxindo, vente a aurora, vente abrindo, co teu rostro que sorrindo a sombra espanta. Canta! Que canten as mulleres, os homes tamén, pero nomeadamente que canten as mulleres, porque iso foi o que escribiu Rosalía. Na alborada ben amada das meniñas cantadeiras, bailadoras, rebuldeiras, das velliñas alegriñas, das que saben ben ruar. Arriba todas rapaciñas do lugar, que o sol e a aurora xa nos ven a despertar. Arriba, arriba toleirona mocidá, que atruxaremos, cantaremos, oi la la! Canta, pasarío, canta, de colla en colla, se levanta por la monte verde, por lo verde monte, a ver la pasera, pasa en la pasante. Canta, porque que estoy viva, canta, que se va a ir, a lo moderno, con un emocionado de mis brazos ligados, de temores a moreira, de dolores a garitos, de pesares, unido a toda. Alborada de Rosalía, Carapaus, jaiteiras, jaiteiras. Saúde terra, saúde e océano. Este é un acto de amor, un acto de vida, de fraternidade, de compromiso, de construción en colectivo. Dixémolo o 17 de novembro, nese primeiro paso. Queremos
cambiar o mundo, enriquecer o planeta coa nosa diferenza. Queremos levar cara ao futuro o tesouro herdado dos nosos maiores. Queremos mudar a realidade que sexa máis fermosa coa música da lingua galega. Queremos galego! Diante do poder omnímodo que todo manda, que todo ordena, a maravilla da diversidade, da creación en colectivo, de todas e todos xuntos. Se sabedes o retrouso, ti que me levas, eu que che axudo, imos de xuntas ao cabo do mundo. Cantade comigo. Ti que me levas, eu que che axudo, imos de xuntas. Ola con palmas, 1, 2, 3, sí. Ti que me levas, eu que che axudo, imos de xuntas ao cabo do mundo. Ti que me levas, eu que che axudo, imos de xuntas ao cabo do mundo. Outra, ti que me levas, eu que che axudo, imos de xuntas ao cabo do mundo. Cousa bonita! Pero ese amor, esa proximidade, esa empatía non é incompatible, mas ben todo o contrario, con que exixamos unha legislación para que a nosa lingua sexa unha lingua plena, de segunda, e non de segunda, para que se respeten os nosos dereitos lingüísticos, para que en cada contexto o galego sexa a lingua propia deste país. E por eso esta manifestación, e por isto esta reclamación. E por isto, como dixemos antes, aquí está o verdadeiro pacto pola lingua. Aquí está o verdadeiro compromiso polo galego. Porque é a nosa, veña, nicámonos, lingua vital xa. E quen sabe dicilo moito mellor, con moita máis propiedade e con moita máis música, é Celia Armas, coordenadora de Queremos Galego. Hai xente que aínda está na Alameda e hoxe non dá entrado nesta praza do Obradoiro. Movédevos un pouco para aquí, facedo favor. É un orgullo vernos aquí, porque esta é a proba palpável de que a nosa lingua ten futuro. E a nosa lingua ten futuro porque todos e todas nós temos dignidade. Quero agradecer a cada un de vos, a cada unha de vos que esteades hoxe aquí, e permitideme que faga especialmente extensivo este agradecemento a todas aquelas persoas que traballaron para a organización de todos os plenarios que se fixeron por todo o país, perto de 30, en moitas localidades onde aínda non estaba constituída a plataforma de Queremos Galego, hoxe xa hai un xerme de persoas comprometidas coa defensa da nosa lingua. Moitísimas grazas polo voso traballo. Sen el hoxe non sería posible esta histórica manifestación. En segundo lugar, quero agradecer a presenza dun compañeiro e unha compañeira que nos acompañan de alén do Padornelo. Está aquí Francesc Marco, secretario xeral da Plataforma per la Llengua dos Països Catalans. Un aplauso para Francesc. Tamén nos acompaña Edurne Esquizábel, que é a secretaria xeral de Euskalgintzaren Kontseilua. Edurne, ademais, é a vicepresidenta da Rede Europea pola Igualdade das Linguas, quen foi quen denunciou estes días o comportamento, por dicilo suavemente, estrafalario do noso presidente da Xunta, o único do Estado incapaz de defender a súa lingua en Europa. Afortunadamente, aquí a lingua non se vende, aquí está o pobo que a defende. A lingua non se vende, aquí está o pobo que a defende.
a lingua non se vende, aquí está o pobo que a defende. Axudádeme todos e todas vos a berrar ben alto esta consigna, porque o noso presidente non só ten secuestrada a nosa lingua, tamén ten secuestrados os medios públicos, a televisión e a radio, que son de todas e todas nós. Así que berremos ben forte. Rueda, atende, a lingua non se vende, aquí está o pobo que a defende. Atende, a lingua non se vende, aquí está o pobo que a defende. O noso presidente atende, a lingua non se vende, aquí está o pobo que a defende. Afortunadamente, o noso berro é alto e nós somos moitos e moitas quen o berramos. Non hai xa excusas para que a nosa administración non faga o seu traballo, que é o de promover e defender a nosa lingua. Se non actúa o presidente da Xunta, ali estamos nós, porque na Galiza queremos galego. En galego, na Galiza, en galego. Na Galiza, en galego. En galego, na Galiza, en galego. Dixémolo moi claro, este é un acto de amor. De amor. Podes bicarvos, se queredes, darvos apertas, aí estades un poquinho tensos, pero aí está eses bicos. É amor, é compartir a revolución dos pequenos, das pequenas, a diversidade. De amor contra a hipocrisía. Hipocrisía. E temos que decir claramente, o goberno do Partido Popular en materia de lingua é un goberno de xente hipócrita, porque fai o que non di e di o que non fai. E nesa dinámica de hipocrisía sublimada, mesmo houve comentarios que chegaron a decir que nós, as persoas comprometidas, somos as persoas que lle facemos dano galego. E mesmo chegaron a decir que nos deixemos de bolas e deixémonos de meter co Dragon Ball. Moitas grazas. Moitas grazas por esas declaracións. Por unha banda, demostran a súa altura intelectual, nula. E por outra banda, esas declaracións axudaron a amplificar a nosa convocatoria e que esta manifestación, esta reivindicación, sexa iso, unha manifestación para a historia. Moitas gracias. E que reben os repugnantes e as repugnantas. A palabra, Marcos Maceira, presidente da Mesa pola Normalización Lingüística. Galego, na Galiza, en galego. Bo día, irmáns e irmás na lingua. No prólogo de Follas Novas, Rosalía afirmaba que non podía desertar da bandeira que ela mesma levantara. A bandeira de Galiza, a do idioma e a da dignidade do pobo galego. Hoxe esta praza é a mostra da dignidade do pobo galego que non vende a súa lingua. Hoxe, aquí e sempre, mantemos orgullosamente ergueita a bandeira de Rosalía. Non hai medo ni silenciamento mediático pagado con recursos públicos que nos impida combater con todas as nosas forzas a emerxencia lingüística intensificada nos últimos 15 anos polas políticas de Feixóo, Rueda e o Partido Popular. A lingua galega vivirá mentres manteñamos a súa defensa.
mentres a usemos e actuemos contra a súa ocultación, negación ou expulsión. Non nos rendemos, non desertamos e non renunciamos á lingua que nos fai sermos galegos e galegas. A lingua é vital para a nosa existencia, o noso desenvolvemento e a nosa dignidade. Se un goberno é incapaz de defender e asegurar a lingua do seu povo, como vai facer coa economía, co traballo, coa educación ou coa saúde? Como vai defender os intereses nacionais na Unión Europea se nin siquiera ten dignidade para reclamar a oficialidade do galego? Aínda máis, como podemos confiar en que defenda Galiza un goberno presidido porque non tivo reparos en participar nunha manifestación de odio contra o seu idioma? Fronte á mentira, a vergoña e a manipulación contra a lingua, hoxe damos outra mostra de dignidade imbatível do povo galego. Sí, señor Rueda, vostedes xa foron retratados por Castelao e 50 homes por 10 reás. Tamén non sempre en Galiza. Son uns imperialistas fracasados. E seguirán a serlo, porque hoxe, aquí, só comeza de novo un movimento imparável para a recuperación da lingua galega en todos os espazos e para todos os usos. A nosa conciencia e a nosa acción impedirá que enterren o galego. A proba de que seguen a ser uns imperialistas fracasados é que non teñen abondo con que 70% das crianzas que chegan á escola falando galego saian falando só español. Non lles chegan as restriccións ao noso idioma no ensino e teñen que fabricar enquisas para mantelas. Non lles é suficiente expulsalo dos servizos públicos e privatizados e teñen que impedilo máis na administración, na única televisión que emite en galego ou nos campamentos de verán. Para Rueda, até un exceso a oficialidade do galego na Unión Europea, só porque sabe que é un seguro para a súa presenza nos contratos públicos e nas actividades económicas e comerciais. A este descaro, co que atacan a lingua, aínda lle chaman cínicamente bilingüismo cordial. O 17 de novembro obrigámolos a reaccionar. Mais só venderon fume e agora enredan para tentar conter a imparável mobilización social encargando a revisión do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega a unhas supostas comisións nomeadas unilateralmente pola Xunta, con criterios descoñecidos e vetando a presenza das entidades representativas de cada sector, das técnicas de normalización, das escritoras, actrices, produtoras, consumidoras, comerciantes, ensinantes, pedagogos, sindicatos. Paralelamente, porque os trampulleiros non se fían nin das súas cartas marcadas, acoutan no Parlamento e no Consello da Xunta os limites de calquera acordo. Argallaron un plan de enterro do galego e demolición da oficialidade que xa foi desenmascarado. Mentre falaban de pacto, só nos últimos 3 meses o PP votou no Parlamento a favor de eliminar prazas de ensino de portugués que só existen en 0,75% dos centros, incumprindo o acordo da Lei Paz Andrade e da promoción da reintegración do galego no seu ámbito internacional, na lusofonía. Votaron en contra de aplicar o artigo 9º sobre xustiza da Carta Europea das Linguas, de garantir que as notarías e xestorías poidan ofrecer os seus servizos en galego ou de cumprir as resolucións do Consello de Europa. Aprobaron que a CRTVG
poida deixar de usar o galego e deixar de ser a única televisión que asegura o 0,9% da oferta televisiva. Eliminaron o galego no proxecto de lei de inteligencia artificial para non imporllo ás máquinas. Expulsan o galego dos campamentos xuvenis públicos. Presentan enquisas de realidade alternativa para negar a emerxencia lingüística e vendernos o seu paraíso lingüístico onde non hai sitio para o noso idioma. Canto de galego están dispostos a admitir. A quen queren enganar? Quen engaña con todo isto? Son mentireiros, trampulleiros e indignos de representar a ninguén. Se tivesen un chisco de vergoña, demitirían. E aínda se atreven a dicir que hai que deixar a lingua fora da política, como se idioma só pudese existir no ámbito privado. Que a oferta de galego sexa menos de 1% no audiovisual, na xustiza, nos xogos ou no lecer, ten solución política. A exclusión da oferta e as dificultades para termos atención en galego en servizos públicos ou privatizados ten solución política. As prohibicións e as restriccións ao uso do galego no ensino teñen solución política. Aplicar o plan xeral era unha necesidade hai 20 anos. Hoxe é urxente. A vontade móstrase con feitos, non con enganos. Señor Rueda, se a vontade é real, a que espera? Nós non imos esperar por vostedes. Entre todas e todos darémoslle solución. O único e verdadeiro pacto pola lingua está hoxe aquí. Miles e miles de persoas orgullosamente galegas, 100 de colectivos sociais e dúcias de concellos xa constituíron plenarios de Queremos Galego. Pódese sumar quen quixer. Non poñemos máis condición que a do compromiso coa normalización e o futuro do noso idioma. A Xunta de Galiza xa sabe como rectificar. Os principios e medidas urxentes que propomos son o primeiro paso, mas se continúan a renegar da súa responsabilidade, asumirémola nós, conscientes dos nosos limites, mas tamén da nosa forza colectiva que se está vendo hoxe aquí nesta praza. Non imos desertar da bandeira de Rosalía e de Castelao. Non nos renderemos, non pararemos até no PP rectificaren. Saben como facelo, executando os acordos unánimes, cun calendario de acción inmediata que derrogue o decreto contra o galego no ensino e todas as disposicións e normas contrarias ao plan xeral, avaliando o seu cumprimento e garantindo e restablecendo a oferta do noso idioma en todos os ámbitos e sectores da vida social. Fronte aos que nos queren expropiar a lingua, reapropiémonos dela, todos e todas, sen distinción de ningún tipo. A lingua é vital para o pobo galego. Fronte ao odio, querémola viva e usada en todos os ámbitos e contextos. Impulsarémola coa forza da unidade e a nosa perseverancia. Este é o pacto da lingua. Lingua vital, xa! Queremos galego! En galego, na Galiza, en galego. Vedes que neste escenario está acontecendo unha verdadeira revolución de espazos. Xa vos dixemos ao comezo, hoxe un día grande, un día de festa, a alborada de Rosalía e a alborada
da lingua galega. Somos un pobo de artistas. Diante de tanto desleixo, de tanta repunancia, de tanta marxinación, a creatividade deste país, o mellor da creatividade deste país, exprésase en galego para gozo, para vida, para felicidade de todos os povos do mundo. Volvo a citar unha vez máis esa frase de Luis Xoane: queremos facer feliz o mundo coa nosa diferenza. En este século XXI estamos... Espera un momentinho, Marcos. Por favor, arrimádevos todo o que puidades para lá, porque ainda está entrando xente todo o mundo ten que ver o que está pasando aquí hoxe, que temos dignidade e que non nos imos render. Por favor, así, un pouco máis, deixad entrar a xente. Estas coreografías colectivas. Somos un pobo de artistas. E xa anunciamos de apoteose, de fin de festa, de comezar o camiño cara ao futuro. En breves instantes, señora, imos ter un concerto de Mondra! Canto, bailo, toco como digo una canción, eu levo por bandeira cerca do marico. Debe ser un ano que vivo do escenario, pero en realidade rexeito ser mediático. Tanto visto en traxe a zapato de tacón, como media negra de renta, comando Marimondra, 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 Mondra, maricón, maricón, Marimondra, sou maricón, maricón, sou Marimondra, maricón, maricón, Marimondra. Mondra, maricón, maricón, sou Marimondra, maricón, maricón, Marimondra, maricón, maricón, Marimondra, Mondra, Marimondra. Buenos días, Compostela. Feliz de estar aquí con todas vós. Hoxe estamos aquí pola lingua e para quen quere que o galego esmoreza, para que nos escoiten co obradoiro ben cheo. Hoxe aquí todas nós imos pelear. Preguntando de qué Romaría vengo de cantar y hermoso, de cantar y hermoso, siempre más.
folía, os ardentes do lugar. Folía, a ver, Folía, a ver. somos rapaciñas, non sabemos o de facer. Con ardentía vimos comenzar, os ardentes a roar. O tempo de tropelear, tempo de tropelear. Sempre vamos preguntando, de que Romaría veño. Sempre vamos preguntando, ai de que Romaría. O tempo de tropelear, o tempo de tropelear, o tempo de tropelear, o tempo de tropelear. Brindemos, que vos quiero ver bailar. O tempo de tropelear, o tempo de tropelear. O tempo de tropelear, o tempo de tropelear. O tempo de tropelear, o tempo de tropelear. Brindemos, que vos quiero ver bailar. O tempo de tropelear, o tempo de tropelear. Tropele, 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 o tempo de tropelear. Muchísimas gracias, tu Portela. Esta que ven agora chámase Ruando e vai porque a nosa lingua rue por 1000 primaveras máis. Deitate aquí, xa me deito. Grabo ben na mesa cos planos Deitate aquí, xa me deito. A ver como fago para facerchos chegar. Entón, o ideal sería que fixeras a montaxe curta. Si, a vídeo de Mario. Agora, e despois pegas isto. Bueno. Deitate aquí, xa me mistura con descansa. Acariñémola con tempo. Deitate aquí, xa me deito. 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 Deitate aquí, xa me deito.
Imos pola última, porque isto é breve, hai que ir papar. Eu creo que hoxe xa cumprimos a Galiza inteira en Compostela como debe ser. Esta chamase Quererse Ben e vai na nosa lingua, porque de seguro todas as que estamos aquí queremos moi ben a nosa lingua. Ondas bravas en Nazaré, paxaros que pían en portugués, viunos libres o alén no mar, cando te collín na mar. Eu deitei sobre o teu peito, descubrí o teu corpo inteiro. Despois de facer o amor, escribo-te esta canción. Quererse Ben. Ensinaches no prioritario. Quero pasar desapercibido e comer cocidos domingos. Quen vai comer os cocidos? Amigo. Ainda lembro o día que María Doce o no triscaio. Xa non fai falta disfrazarnos, contigo entro e do todo algo. Cada vez que dis que sentes por mí, fasme tan feliz que éramos así. Lembro cando te achegaches a mí, cando se dicir que acabaría así. A 52 por estar os dous xuntos a almorzar a cara no mar, custame dormir cando non estás. Quererse Ben é como ver afundir un barco de papel, deixar de ser o que non és, para naufragar e morrer. Unas bravas en Nazaré, paxaros que crían en portugués, unos libres suelen no mar, al calor de Muchísimas gracias, Compostela, fue un placer. Xavier Gómez, Xulia Sánchez. Lingua vital xa. Lingua vital xa. Lingua vital xa. Ata sempre, Compostela, obrigada.